Imos falar agora da delegación, vale? A delegación de funcións é algo que xa fun comentando durante o curso. E, bueno, é unha das vantaxes que nos ofrece o Active Directory, porque xa vos comentei que o administrador do dominio non está para realizar estas funcións triviais como recepción de contrasinais, bueno, ese tipo de funcións máis menos importantes, realmente son importantes, pero bueno, menos trascendentes para o que é o funcionamento do Active Directory. Entón, o que existen é, pois, esa delegación. Eu podo coller e dicir, estas funcións que o faga este usuario, non? Entón, o que se pode facer é asignar a determinados usuarios ou grupos, que xa falamos dos grupos, asignar determinadas accións, vale? Entón, o primeiro que temos que escoller é sobre que elemento queremos delegar funcións, vale? Entón, escollemos a orixe, vale? Co botón dereito, damoslle a delegar control. Imos delegar o control sobre a unidade organizativa de alumnos, vale? O sea, sobre todo o que conteña alumnos. Aparecenos un pop-up informativo e damoslle a seguinte. E nos di que usuarios, sobre que usuarios queres delegar estas funcións. Entón, imos delegarlle ao profesorado, buscamos, vale? Imos delegarlle ao profesorado determinadas funcións, vale? Que funcións? É o que imos ver agora. Aquí podemos escoller unha das, bueno, as funcións que vos pon aí, as tarefas máis comuns, como crear e eliminar contas de usuario, restablecer contrasinais, vale? Nós, por exemplo, podemos indicar que queremos con os grupos, os usuarios dentro do grupo de profesores poderán restablecer as contrasinais de usuarios que pertencen á unidade organizativa alumnos, vale? Entón, a partir deste momento, calquer profesor poderá, porque escollín o grupo de profesorado, poderá restablecer os contrasinais de calquer alumno, vale? Que pasa? Hai un pequeno problema. O sea, eu estou traballando, se vos fichades, estou traballando na máquina no DC, no Domain Controller, claro, todas as tarefas, todas as configuracións, todo isto estou facendo dende o controlador do dominio. Isto quere dicir que o usuario o profesor ten que acceder ao Domain Controller? Isto sería un problema, non? Entón, nada, isto se soluciona de xeito moi sinxelo instalando unha ferramenta nun cliente. Calquera cliente que teña esta ferramenta poderemos realizar estas tarefas administrativas. Entón, imos instalar as que chaman as RSAT, Remote Server Administration Tools, vale? Que se descargan da página de Microsoft e damos a descargar. E que versión escollemos? Bueno, imos escoller a versión 1.8.03, a de 64 bits, máis que nada porque é a versión do noso Windows, vale? Entón, seleccionamos, deixame contrastar, si, 1.8.03 de 64 bits, e lle damos a descargar e xa comezaría a descarga, vale? Vale, unha vez a tedes descargada, o único que tedes que facer é abrir un cliente, vale? Como pode ser o 01, e mover ese descargable, ese executable que descargastes na máquina real, movelo a máquina virtual, vale? Poderes movelo, pois xa coñecedes o drag and drop, carpetas compartidas, como queirades, vale? Unha vez o tedes, a instalación é ben sinxela, vale? É siguiente. Eu penso que nesta máquina xa o teño instalado, imos comprobalo. Xa vos digo, a instalación non ten absolutamente nada. Simplemente se facedes usuarios e equipos de Active Directory, vale, eu xa teño executable e xa teño a ferramenta. Vale, unha vez, que pasa? Eu iniciei esta máquina como usuario local, vale? Que pasa? Estáme dicindo, para administrar os usuarios de grupo neste equipo, para administrar os usuarios e grupos deste equipo, utilice usuarios e grupos locais. Para administrar usuarios e grupos do dominio, utilice unha sesión con do dominio, vale? Entón, se vos fixades, aquí non me deixa entrar, porque con usuario local non me deixaría entrar, vale? Imos entrarlo con un usuario con permisos, que sería o usuario Dani, vale? Pechamos a sesión e ímolo comprobar, vale?
iniciamos sesión como un usuario do dominio, pero un usuario do grupo de profesorado. Vai pedir que cambie a contrasinal porque é a primeira vez que entro con este usuario. Entón, entramos e unha vez dentro buscamos a ferramenta que instalamos como usuario local, ferramenta de usuarios e equipos de Active Directory. Vai algo lento porque, bueno, ainda está cargado, é a primeira vez que entro con este usuario. E fixadvos, xa teño acceso a os elementos do dominio, vale? Podo ver os alumnos, podo ver os profesores, pero a miña pregunta é: podería cambiarlle podería facer cousas que non tería permiso? Pois, por exemplo, podería eliminar a este usuario? Non podo eliminar usuarios. Podería eliminar a un usuario dunha OU sobre a que teño permiso? Tampouco, porque non teño permiso para a eliminación de usuarios, só teño permiso para restaurar contrasinais. Entón, que é o que podo facer? Pois, sobre un destes alumnos, podo ir ás propiedades, podo en conta, fixadevos que, bueno, teño todo deshabilitado, e podería, e que o que quero, bueno, que sobre que teño permiso? O único que teño permiso sería, pois, a calquera destes usuarios, podo dicirlle que se restableza a contrasinal, vale? Podo poñer a contrasinal por defecto, vale? Acceso denegado. Vale, que é o que está ocurrindo? Pois o que está ocurrindo é o seguinte. Fixadevos que o meu grupo de profesores estaba leído, vale? Non engadín no seu momento, non engadín aos profesores, entón, claro, Dani non pertence ao grupo de profesores, que foi o que deleguei control, vale? Vou facer unha cousa que xa explicarei máis adiante, que, bueno, forzar as políticas, as GPOs, vale? A actualización das GPOs, para ver se as colle, porque, bueno, estou facendo unha modificación en que é probable que no momento non a colla, pero, bueno, vamos a probar, vale? Vamos a restablecer o contrasinal, poñemos 1, 2, 3, 4 punto, 1, 2, 3, 4 punto, vale? Non me deixa, vale, probablemente sexa por eso, o que vou facer é reiniciar a sesión, vale? E a ver se así máis colle, vale? Bueno, iniciei sesión outra vez como Dani, podedes velo aquí, vale? Volvín a abrir a ferramenta e vamos a facer o restablecemento da contraseña. Fixadevos que algo debeu pasar porque xa me permite esta casilla que antes estaba, bueno, sombreada, ahora xa me permite modificala, vale? Seguimos a CB 1, 2, 3 punto, e ollo, deshabilitar esta opción porque nós non temos permisos para desbloquear contas, simplemente temos permisos para restablecer contrasinais, vale? Entón, se non vai vos dar un pequeno erro, vamos a aceptar e, neste caso, xa non houve ningún erro. Co cal, acabamos de comprobar a delegación e acabamos de comprobar que, bueno, que hai certas tarefas bastante rutinarias e bastante repetitivas que podemos liberalas das que podemos liberar ao administrador do